Agora vamos a negocialo e poñendo a disposición do sector, pero o certo verdad é que entendemos que é unha proposta dentro das nosas posibilidades dunha comunidade autónoma, considerando ademais que o peche de novembro automáticamente vai a producir outra vez o dereito a ERTE sin coste para o titular do establecemento, dado que o 100% das cotizacións á Seguridade Social son por conta da Seguridade Social e, como saben, o 70% do salario tamén é por conta dos fondos de emprego do Estado. Por conseguinte, estes son sempre cuestións adicionais, axudas adicionais a bonificación do 100% da Seguridade Social e o pago do 70% do salario. Ademais disto, que teñen dereito, a Xunta de Galicia pon a disposición da hostalería e do turismo 2.200 euros no caso de un titular dun establecemento sin traballadores e ata 7.000 euros no caso de ter ata 10 traballadores e unha baixada nos meses anteriores do 50% dos seus ingresos, distinguíndose 1.000 euros máis para os servizos que estuveron pechados tamén durante o mes de outubro e 1.000 euros para os que están pechados tamén no mes de novembro.